Ola a todos e benvidos a un novo apartado dun novo tema. Neste caso, imos a tratar o que se coñece como a Revolución Rusa e o nacemento da Unión Soviética. E é que Rusia, a principios do século XX, aproximadamente entre o 1905 e o 1917, vai a sufrir toda unha serie de cambios vertixinosos que acabará producindo nas súas masas populares todo un gran malestar. Un malestar que se acabará concretando en tres revolucións. A primeira, de 1905, que suporá o inicio e instauración dunha monarquía constitucional. No entanto, en febreiro de 1917 temos a Segunda Revolución, que suporá o fin desa monarquía e o inicio dunha república socialdemócrata dirixida por socialistas moderados. E, finalmente, poucos meses despois, en outubro do mesmo ano, 1917, instaurarase o que se coñece como a dictadura do proletariado, seguindo os postulados de Karl Marx e o seu marxismo. Polo tanto, será a primeira organización e o primeiro goberno socialista marxista da historia. E para finalizar o apartado, veremos como a consecuencia desta última revolución se fundará e forjará no 1922 o que se coñecerá nun futuro como a Unión Soviética, que porá fin ao antigo Imperio Ruso e que durará en concreto hasta o 1991. Non entanto, antes de entrar en estas consecuencias, é preciso empezar a camiñar pasos hacia atrás e, en concreto, comezar a entender o que vai ser a decadencia do Imperio Ruso, do Imperio zarista ruso, que podemos dicir que comeza a finales do século XIX e que se dilata hasta o 1917, coincidindo en concreto coa subida ao trono do último emperador ruso, o zar Nicolás II. Este zar tiña a peculiaridade de que ostentaba un poder absoluto. Polo tanto, Rusia, por aquel entonces, continuaba a ser unha monarquía desta categoría e, en concreto, a última que permanecía en Europa. Isto vai a provocar que o seu estilo de sociedade non sexa de clases, senón propiamente estamental, dividida principalmente entre clero, nobreza e logo o terceiro estado, conformado por unha gran maioría de campesiños. Esta estructura social vai a favorecer, ou máis ben limitar, que non se produzca e desarrolla unha revolución industrial ao longo do século XIX como en outros países, véxase Gran Bretaña, Alemaña, etcétera, etcétera. Isto vai a provocar que a súa produtividade, tanto agrícola como industrial, sexan escasas e os pondrá á cola dos países e dos imperios europeos, pese aínda que sexa un imperio e teña todo un prestixio histórico. Esta posición que tiña Rusia asestaralle unha gran debilidade en todo o seu tecido económico e ao mesmo tempo sobreentenderase como unha eterna fragilidade a cal atravesará este imperio que non será capaz de adaptarse ás novas circunstancias do convulso e rápido e frenético século XX. Isto vai a provocar que cando se produzca a crisis económica de finales do século XIX, entre o 1890 e o 1993, o simple feito da escasa industrialización rusa provocará que sexa un dos países onde máis acrecente esta crisis económica. E, de igual maneira, en torno aos primeiros anos do século XX, atravesará unha guerra que lle suporá un gran desprestixio político, así como un desgaste económico. Estamos a falar da guerra ruso-japonesa, que se desenvolverá entre o 1904 e o 1905 e terminará coa victoria xaponesa. En definitiva, estas dúas causas provocará en general un gran desgaste económico para o Imperio Ruso, así como un gran malestar social, que se concretará coa Revolución de 1905. O detonante desta revolución foi o acontecemento coñecido como o Domingo Sangrento. É dicir, unha manifestación en principio pacífica que fixeran todo un grupo de obreiros en San Petersburgo, a capital do Imperio Ruso, e en concreto en fronte do Palacio do Inverno, a residencia do zar Nicolás II. O problema é que esta manifestación foi sofocada dunha forma extremadamente violenta a través do exército, da garda persoal e real do emperador. Esta resposta injustificada e exaxerada acabou provocando todo un shock social que supuxo o inicio da revolución, comezando a espallarse toda unha serie de folgas por todo o territorio ruso que acabará provocando unha gran presión no goberno ruso e tendrá simplemente que acabar capitulando e comezar a ceder toda unha serie de dereitos civís, así como crear unha institución de corte máis parlamentario, o que será coñecida como a Duma, unha especie de parlamento ruso ao estilo británico, que comezará a supoñer unha tímida separación de poderes, polo que podemos dicir que comeza esa transición entre a antigua monarquía absoluta e a monarquía constitucional.
Problema, que a Duma vai ter unhas funcións bastante limitadas, o que acabará producindo un constante tire a frouxa donde esta Duma, este Parlamento, intentará escalar no poder, intentará continuamente generar tensión co emperador ruso, unha tensión que irá progresando e irá acrecentándose hasta que estallará no 1917, donde temos o ciclo das dúas revolucións definitivas, a Revolución de Febreiro e a Revolución de Outubro. 1917 será un ano chave para a historia de Rusia. E non por nada non é froito do azar que coincida co proceso da Primeira Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial ten unha relación directa co estalido desta revolución, simplemente polo gran malestar que estaba generando en dentro da poboación rusa. A guerra cobrárase miles de vidas, generara un gran desgaste económico e unha crisis económica, polo tanto, un gran desabastecemento das cidades, así como un descontento social, ao que lle hai que sumar tamén ese malestar da Duma que viñamos comentando. En definitiva, acabará supoñendo o inicio da Revolución de Febreiro de 1917, que empezará principalmente por un encadeamento de toda unha serie de meses bastante duros froito dun inverno moi frío. A isto, evidentemente, sumámoslle a anterior crisis económica resultante directa da Primeira Guerra Mundial, o que generará unha gran alza nos precios, especialmente de produtos de consumo básico. En xeral, volverán a aparecer as folgas, esas folgas do 1905, salvo con unha pequena diferencia, que agora o exército tamén se porá de parte da folga e xa non o sofocará violentamente, o que provocará que o zar Nicolás II se quede sen apoios e se vexe obligado a abdicar, creándose así, pois, o primeiro goberno republicano dunha Rusia que será un goberno provisional e dun corte máis liberal progresista e que estará apoiado principalmente por un partido coñecido como os menxeviques, dunha corrente socialista moderada. No entanto, as novas liberdades que permitiu este novo réxime tamén provocou a creación e a fundación do que nos coñeceremos como os soviets, que son consellos revolucionarios de soldados e traballadores, que na contra a ese goberno provisional de medidas socialistas moderadas esteban a defender unhas medidas socialistas e de corte comunista marxista moito máis radicais, o que empezará a generar toda unha fricción social, de novo, que acabará estallando na segunda revolución do mismo ano, 1917, só que 8 meses despois, en outubro. Esta nova revolución tan precoz tamén ten o seu sentido se reparamos no convulso estado da sociedade rusa de 1917. É que o goberno provisional que desbancara a antiga monarquía constitucional do zar Nicolás II prometera a saída da Primeira Guerra Mundial, algo que non se cumplira. Ao mesmo tempo, continuábamos tendo esa crisis económica resultante da falta de industrialización rusa, así como da Primeira Guerra Mundial, e, ao mesmo tempo, tiñamos ese comezo de radicalización das ideas onde se comezarán a abrazar toda unha serie de medidas socialistas máis radicais, propias e defendidas por un novo partido que é coñecido como o bolchevique. Este mesmo partido que era quen tiña o control directo sobre os soviets, eses antigos consellos revolucionarios. Rapidamente coordinarán unha insurrección armada que estará liderada por o líder dos bolcheviques, Vladimir Lenin. Digamos que chegan ao seu poder sen entrar moito en detalles e a partir de aí levarán a cabo dúas medidas fundamentais. A primeira delas é unha saída directa e sen ningún tipo de rodeos da Primeira Guerra Mundial por parte de Rusia, o que lle costará unha gran pérdida territorial, xa que Rusia, ou nova República Rusa, tendrá que renunciar a territorios como Finlandia, Letonia, Estonia, Lituania, Ucrania e parte de Polonia, así como de Bielorrusia. Ao mesmo tempo, a segunda medida será un antes e un despois na historia universal, que é a implantación por primeira vez na historia da humanidade da primeira fase do socialismo científico, o socialismo marxista, que nos coñecíamos co término de ditadura do proletariado. A partir de aquí comezará toda unha serie de reformas que irán destinadas ao control dos medios de produción, á concentración destes medios de produción por parte do Estado, quen o empezará a coordinar dunha forma máis equitativa e igualitaria propia dunha ideoloxía marxista, así como se eliminará radicalmente a propiedade privada. Ao frente deste novo goberno bolchevique, coordinado polos soviets, estará Vladimir Lenin. No entanto, os seus primeiros anos no goberno non serán en absoluto un camiño por un campo de rosas.
senón máis ben todo o contrario, xa que estas novas medidas tan radicais que estaba propoñendo e impoñendo xerará unha gran oposición ao seu novo réximen, o que se culminará cunha guerra civil. Unha guerra civil dividida basicamente en dous bandos, coñecida por un lado como Exército Vermello, evidentemente capitaneada por Lenin e, polo tanto, liderada polos bolcheviques, contra o que se coñece como Exército Branco, que eran todos os bandos que se opoñían a este novo goberno froito da Revolución de Outubro de 1917, é dicir, un conglomerado entre zaristas, conservadores, liberais e tamén socialistas, pero os moderados, eses anteriores menxeviques que comentamos. A guerra comezou no ano 1917, é dicir, o mismo ano da Revolución, e finalizará de aquí a 5 anos, en concreto no 1922, ano no que unha vez apaciguada todo o territorio ruso xa se quedará un camino completamente expedito, é dicir, sen obstáculos para que Vladimir Lenin instaure e funde a Unión Soviética. Entonces, ata aquí o vídeo de hoxe e vémolo no próximo. Adiós!